Augas, eu o que vou a facer é unha explicación máis ou menos sintética do que son as principais novidades que introduce esta nova regulación da auga. Creo que tedes escoitado moito, non me lido moito últimamente na prensa ao redor da lei da augas, pero eu creo que realmente a día de hoxe ainda tedes, ou a maioría da xente ten bastante confusión sobre que é o que significa esta nova lei. Bueno, esta lei que empezou a tramitarse no Parlamento Galego máis ou menos haberá un ano, no mes de abril, maio do ano pasado, foi unha lei que inicialmente pasou moi desapercibida na súa tramitación, encargouse precisamente o goberno do Partido Popular da Xunta de que así fora, porque a principal novidade que introduce esta lei é a creación dun novo canon, dun novo imposto, o imposto chamado canon da auga, que é fundamentalmente o que significa de novo esta lei. Realmente, eu digo de forma moi reiterada, esta lei o que debería de chamarse, para ser un poquinho máis rigurosos, é a lei do canon da auga, porque non é unha lei, nin moito menos, que se preocupe de regular nin a calidade das augas, nin moito menos tampouco se preocupa de prestar o servicio público de abastecemento e de saneamento de auga, sino que o único afán que ten esta lei é un afán, como vos explicarei seguidamente, recadatorio. Bueno, con esta lei cámbiase o actual canon de saneamento, que era un canon que se aplicaba aos casos onde existía traída pública, abastecemento e saneamento público de augas. Era un canon que se aplicaba só a eses casos e só aos casos de poboacións de máis de 2.500 habitantes, de núcleos de poboación de máis de 2.500 habitantes, cámbiase ese canon, ese imposto, por dous impostos. Un imposto que se chama o coeficiente de vertido, que sí que se vai a aplicar nos casos nos que exista un servicio público de abastecemento e de saneamento de auga, e o canon da auga, que é un imposto que se vai a aplicar con independencia de que exista ou non exista un servicio público de abastecemento e de saneamento de auga. Que quero dicir con iso? Que realmente se equiparan dúas situacións que son moi distintas. É unha situación naqueles núcleos onde existe un abastecemento e saneamento de auga pública, onde existe realmente un servicio público, con aqueles núcleos de poboación onde non existe. Son dúas realidades moi distintas e son dúas realidades que non deben de tratarse desde o punto de vista impositivo, esa hora de cobrar impostos da mesma maneira, porque nun lado hai un servicio e no outro lado non o hai. E esa é a principal novidade que introduce esta lei e tamén é a principal injustiza que ten esa lei. Eu creo que todos e todas entendemos rapidamente que é absolutamente injusto, que non ten nin pés, nin cabeza, nin sentido cobrar no caso onde non existe un servicio público de abastecemento e de saneamento de auga. Cobrar nos casos onde foi a propia xente quen tivo que facer inversión, pensesa con pozos particulares, pensesa con traídas particulares ou veciñais para dotarse dun servicio público, e que ainda por riba de que tivo que facer esa inversión e conservar esas instalacións, porque tamén hai que mantelas e conservalas para poder ter ese servicio de auga, que ainda por riba por parte da administración que nada fixo para que tuveran auga, esas persoas se pretenda cobrar un canon da auga, creo que é absolutamente injusto e desde logo eu creo que casi ten carácter confiscatorio e recorda épocas pasadas. Bueno, pois este canon da auga vai a constar de dúas partes fundamentalmente, unha parte fixa que se vai a cobrar con independencia do consumo, o cal tamén é absolutamente injusto, porque non se está ni moito menos beneficiando a quen consume menos ou a quen non consume nada, e incluso tamén constitúe unha contradicción co que din que defende a lei. Esta lei se intentou vender como unha lei que o que pretendía era evitar un consumo excesivo de auga, pretendía racionalizar o consumo de auga. Claro, eso eu creo que entra en contradicción manifesta co cobro dun canon por unha parte fixa, o sea, co cobro como se cobra pola luz por unha parte fixa cando non se está consumindo. Se realmente o que se pretende é evitar o consumo de auga, por que se cobra se non se consume? É unha mostra moi clara de que realmente o que se pretende é cobrar e punto. Cobras unha parte fixa polo mantemento de que instalacións, pola prestación de que servizo, por ninguna.
O sea, se cobra, se consuma ou non se consuma auga. E se cobra sin prestar ningún servizo. Eso realmente é, bueno, a principal novidade, como dicía antes, desta lei e a principal injustiza desta lei. Bueno, desde o BNG, cando empezou a tramitarse esta lei no Parlamento Galego, presentamos propostas, ou sea, enmendas para intentar cambiarla, non? Bueno, presentamos a unha que o que pretendía era que esta lei non se seguira tramitando, que se devolvera ao goberno galego e que realmente quedara nun caixón e que non se levara a cabo, non, esta lei. Bueno, esa emenda foi rexeitada pola maioría do Partido Popular. Intentaron tamén, non? Se intentou por parte do BNG que saíran adiante enmendas, modificacións da lei que puderan, polo menos, facela un pouquiño máis razonables, non? Propúsese a eliminación do canon da auga no caso de que non existisen un servicio público de abastecemento. Ali onde hai pozos particulares e traídas particulares e veciñais se propuso que quedaran exentos, non, do pago dese canon, tampouco se aceptou. Propúsese tamén excluir ao medio rural, deixalo exento da aplicación deste canon cunha emenda que o que pretendía era manter algo que xa había antes, que era a exclusión dos núcleos de poboación de máis de 2.500, digo, de menos de 2.500 habitantes, perdón, da aplicación deste canon. Por núcleos de poboación refírome a parroquias, non? E claro, parroquias de menos de 2.500 habitantes eu creo que deixaríamos fora da aplicación deste canon a inmensa maioría do medio rural, non? Do noso país. Tamén, o sea, tampouco se aceptou esta emenda e tampouco se aceptou outra emenda que garda a relación co que vos comentaba antes. Tamén se presentou unha emenda no Parlamento Galego dicindo, bueno, vamos a ver, si isto, como decía antes, o que se pretende é gravar os que consumen auga e consumen moita auga, eliminen a parte fixa do canon da auga. E non se eliminou a parte fixa do canon da auga. Tampouco se aceptou esta emenda. Bueno, o resultado final foi o seguinte: temos un canon da auga que está aprobado. A lei publicouse no Diario Oficial de Galicia o pasado 18 de novembro de 2010 e entrou en vigor o 18 de decembro de 2010. Que quere dicir isto? Ese canon xa está en vigor, xa está aprobado e existe a todos os efectos. Que é o que pasa? Falta un instrumento legal para poder empezar a cobrar ese canon, que é un reglamento. Nese reglamento é onde se vai a especificar de forma máis detallada a forma de cobro e incluso tamén a cuantía, aínda que na propia lei xa se ven especificando en certa medida o que se vai a cobrar na propia memoria económica da lei. Bueno, ese reglamento que ainda está pendente de aprobar non está aprobado a estas alturas, non por razóns técnicas, o sea, por razóns de que non se pudera tramitar antes ou por razóns de que non se pudera ter aprobado antes, non? Ese reglamento non está aprobado e non se empezou a cobrar o canon da auga de momento simplemente por unha razón de tipo electoral. No mes de maio hai eleccións municipais e obviamente, e así o anunciou o propio conselleiro no Parlamento Galego, o reglamento vaise a aprobar na segunda mitad deste ano. Que casualidade, cando pasen as eleccións municipais. O que se pretende é empezar a cobrar despois de que pasen as eleccións municipais. E iso, que é evidente, tamén é unha oportunidade, non? Eu creo que este tipo de actos e a movilización que se está producindo en contra desta lei é unha boa oportunidade, tendo en conta tamén esas eleccións municipais, para que den marcha atrás, para que rectifiquen, para que se derogue esta lei e para que non se aprobe ese reglamento e non se cobre a xente dunha forma tan injusta. Primeiro, porque non se está prestando un servicio, non se está prestando un abastecemento de auga e se está cobrando sin prestar ese servicio. E en segundo lugar, tamén, porque nese cobro do canon de auga tampouco se teñen en conta criterios de renta. Que quero dicir con isto? Que vai a pagar todo o mundo igual, con independencia dos seus recursos económicos, e iso vai a afectar en maior medida e de forma máis grave e perjudicial a aqueles que menos recursos económicos teñen, non? É un imposto que realmente vai a perjudicar a xente con menos recursos económicos.